Llevas años enredado en mis manos, en mi pelo, en mi cabeza, y no puedo más, no puedo más. Debería estar cansada de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más, yo quiero más, no quiero vivir sin ti. Vimos a falar de Francisco e da súa última novela, Amor é unha palabra como outra calquera, un título moi rotundo, e eu quería antes empezar a falar deste libro do mismo xeito que empezamos a coñecer a Carla. Carla, protagonista desta novela, o primeiro que sabemos dela é que lle gusta comer os churruscos das barras de pan e que lle gusta poñer os cascos e camiñar polas rúas de Vigo porque está escoitando música, e esa música para ela, pois como di o narrador, é como un líquido amniótico que a protexe frente ao mundo. No puedo estar sin ti, no hay manera. Me dijiste que te irías de mi casa, pero llevas toda la vida. Sé que no te irás. La bandera, traspasado la frontera, eres el rey, siempre reinarás. Amor é unha palabra como outra calquera, bueno, é un título rotundo, di Beatriz, é un título que pretende ser provocador dende o principio, como a imaxe de cuberta, como a playlist, como a voz do narrador, como todo. Eu escribo, e non é unha frase feita de escritor, senón é unha frase sincera de corazón aberto, eu escribo para cambiar o mundo. Adiantei o primeiro capítulo nas redes, e dende o primeiro instante recibín comentarios, sobre todo de mulleres que decían, esa é a historia da miña vida, non? Ou logo len a novela, e din, pois tal parágrafo sacudiume, estremeceume, fíxome pensar, fíxome replantearme a miña vida como era até o de agora o respecto disto, non? Ten moito que ver tamén comigo e con, bueno, mochilas que eu aprendín a sacarme de enriba. Cando estaba rematando a novela, pois pensei que como a novela empeza con Carla, como ben explicou Beatriz, é tan gordo que lle pasou a Carla, tiña o seu universo tan ben organizado, estaba tan claro cal era o centro de gravitación da súa vida, que o caerse dese centro de gravitación, pois está sufrindo seguido. Entón, a maneira de non sufrir, cada un se busca a súa, non? E a dela é enchufarse como un saco amniótico, meterse dentro dun universo musical e camiñar por Vigo. Carla transformase máis en tres días, que todo o que, o sea, implica máis, ese cambio os tres días implica máis vida para ela que os 40 anos anteriores. Entón tamén pode haber unha lectura, e conecto coa terceira cuestión, pois non tan negra, senón incluso positiva, non? É dicir, ela é unha dependente, ao principio unha dependente, entran os whatsapps do ex marido e non fai máis que contestalo, é capaz de non estar pendente todo o día del, e incluso logo ao final acaba de dicirle, non me enredes, isto va outra historia, é dicir, ela crece, non? Ela é grande. Gustoume moito escoitar a unha ler a unha feminista escribir sobre este libro, un libro que fala das mulleres que se empoderan, das mulleres que son donas de seu, que como quero eu as mulleres e quero eu os homes. Non? A xente é unha troleira profesional, non? Porque todo o mundo leía Joyce aos 14 anos, en inglés, non? Os grandes clásicos e non sei que. E a mí a primeira vez que me fixeron esa pregunta, cales eran as minhas grandes influencias, eu fun sincero, dixen, sobre todo Lennon e McCartney, fundamentalmente, Mortadelo e Filemón moitísimo máis que calquera outro escritor, Lennon e McCartney, Bob Dylan, sen dúbida, Cecilia, seguro, toda a música que escoitei, e logo, fundamentalmente, o que máis a mí me influiu na maneira de contar é o cine Roxy. O cine Roxy era un cine de barrio na rúa Sanjurjo Badía, o que eu ia prácticamente a diario, a ver sobre todo películas de piratas, de Bruce Lee, e de vampiros que se caían os cairos que son da grande plástico
y era un cine, pues bueno, familiar, de barrio. Pero cierto es que es un romántico sempiterno, sí. Sí, claro, por eso, porque esa era tu educación emocional guión artística, ¿no? E logo a televisión, es decir, eu creo que na miña maneira de contar, a ver, eu podería citar a Schopenhauer, os clásicos da novela, son capaz, podo facer o que me dedico a isto, pero se quero ser sincero, a min influíme moitísimo máis, eu que sei, Starsky Hutch, que eran dous policías psicópatas que andaban por Los Ángeles pegando tiros en responsabilidade, ou Colombo, que Caber, ou que outros que o Simenón, ou outros que eu lín despois. A mirada xa non é neutra, ademais xa non é neutra porque lemos dende o que sabemos. Entón, claro, pillamos o truco rapidamente, non? Eu, a mes que son editor, sempre fago lecturas repelentes dos orixinais, non? Les así cun ollo revirado para ver por onde falla ou as posibilidades e non sei que. Pero realmente as miñas influencias están aí, non? A poesía a min chegame vía Paco Ibáñez, que meu irmán, que me leva 10 anos, tiña ali Paco Ibáñez en el Olimpia. E eu lei, eu os 8 anos escoitaba iso, leía Mafalda, así que dei tamén. Pero probablemente fixo máis por min. Dice que nas obras de Francisco Castro a conciencia política é moi importante, porque tamén casi sempre estaba antes a Tas 10, en outras novelas, non? Eso probablemente ten que ver co feito de comerte a Mafalda con 8 anos. Moitas gracias. Non podo vivir sin ti. Qué bonito. ¡Bravo!